Ola, eu son Fernando. E eu son Berto. Berto e máis eu vamos explicar o programa Storybeard. Primeiro entramos en Google e buscamos Storybeard. Ao entrar, póñevos rexistrarse. Poñedes o voso email. Ao entrar, daslle a crear. Se elixe unha imaxe para o conto ou poesía. Tenéis que darlle a Use Art e alí poñevos crear unha historia ou crear unha poesía. Vamos a crear unha historia. Primeiro, eliximos unha cuberta. E poñemos o título. E despois, seguides creando a historia. E lle dais a agardar. Para facer a poesía, vólveselle dar a Use Art. E a crear poema. Para facer o poema hai que utilizar as letras que os dan. E isto foi todo. Hasta outra.